E os finalistas a mellor comunicador ou comunicadora son... Esther Estévez, por Digo Choeu Apuntamento Lusófono. Paco Lodeiro, por Atrápame se podes. Rodrigo Vázquez Rodríguez, por Quen anda aí? Simone Saibene, por Cinefilia. E o mestre Mateo, a mellor comunicadora, é para Esther Estévez Casado. Esther Estévez, a creadora do Digo Choeu, o espazo aberto e didáctico que resolve dúbidas sobre palabras mal utilizadas en galego e aporta sempre moitas alternativas. E con unha proxección intensísima en redes sociais, en YouTube, en TikTok, en Instagram, un programa en continua evolución, usando palabras que sempre di Esther Estévez, que a xente fale galego sen medo e sin medo aos erros. Moita xente de fora de Galicia ademais dixo que recordaba os seus antepasados galegos vendo este programa, de cando vivía aquí en Galicia, e que así actualiza o galego con este traballo estupendo, con muitísima repercusión, que está levando a cabo a nosa compañera xornalista de Berín dende setembro de 2019 no Departamento de Tempo Real de Área de Informativos da Televisión de Galicia. Ai. Bueno, moitísimas gracias á Academia primeiro por este recoñecemento e por poñer en valor as redes sociais que hoxe son moi importantes e o galego tamén ten que estar nelas. Aproveito tamén para poñer en valor o traballo que facemos nas redes, que agora o foco está no Digo Choeu, pero que na TVG hai traballo constante nas redes sociais. As miñas compañeras están traballando agora e de verdade que creo que é o departamento con máis ilusión e con máis creatividade e que máis traballa, así que, bueno, este premio tamén é para elas. Non son capaz de expresar o que foron estes 2 anos para min. Só digo que o meu traballo non me pode gustar máis. Podo estar pasando o peor día do mundo, que é poñerme a gravar ou empezar directo en Twitch ou sexa o que sexa, que se me esquece todo. De aí que pensei, ai, que maja esta rapaza, que sempre está sorrindo, que non sei que. Pois todos temos días bons, todos temos días malos, pero é empezar, a maxia empeza tamén, e, bueno, pois por eso, oxalá todos experimentedes eso no vosso traballo, porque é maravilloso. Empezo xa cos agradecementos importantes que teñen que ser sí ou sí. Non o vexo porque estou miope perdida, pero por aí anda Carlos Amado. Aí está. Carlos, eres a miña luz, eres a luz do Digo Choeu. Eres un pai. Bendita a hora na que nos cruzamos, os nosos camiños se cruzaron, porque, de verdade, ai, é que estou temblando. Carlos, eres un grande, de verdade. Grazas por sempre, por estar aí, por ese setembro de 2019, nesa proba, ver habilidades comunicativas que outros quizáis non puideran ver antes. Sempre, sempre, sempre tirar de min. Rocío Pérez, a nosa lingüista, a que de verdade resolve todas as nosas dúbidas, que non son eu e ela. Rocío, a persona con máis paciencia, que sempre está aí para axudarnos, que te quero moito tamén. Rodrigo, que leva no noso equipo pois xa casi un aniño, e, bueno, é como un irmão xa tamén, é que eu quero moitísimo, fai o traballo super fácil. Bueno, pois aí estamos dándolle a tope ao portugués, que sempre hai que tender pontes, nunca destruílas. E nada máis, imprescindibles tamén a miña mãe, o meu pai, o meu irmão, o Adri, os motores da miña vida, os que
sobreviven a isto que eu estou vivindo, que ás veces tamén me costa sobrevivir a min, e sempre son un impulso para min, así que vos quero moito, o resto da familia, o resto de amigos, sodes increíbles, o resto de compañeros de profesión que sempre tirastes por min, bueno, a xente, o público, que este premio é do público. Non quero marchar de aquí sin dicir unha cousa que me recordou esta semana a miña mai, que antes de sair o primeiro Digo Cho Eu, o primeiro vídeo, eu lle dixera, eu xa non me acordaba, ai mamá, por favor, que o vexa alguén que teña algunha reproducción polo menos. E aquí estamos, gracias a xente, así que este premio é da xente. Da xente que fala galego, que non fala galego, que de alguna forma pois sempre fai chegar ese cariño, de verdade, que sin vos eu non son nada. Unha última mensaxe sobre todo para a rapazada, que quizáis non estades tanto en contacto ca lingua, pero sempre estades aí dando o vosso apoio. Nenos e nenas, aprendede todas as linguas do mundo porque sempre vai ser maravilloso, pero nunca esquezades a propia. Grazas. Begoña, sónate este vestido de Esther. Pois a verdade é que me pillas, non sei. Está diseñado por los mismos diseñadores de vestuario De Tanxugueiras. Por eso era familiar visualmente.